Bos días a todos. Primeiro decirvos que estou totalmente abraiado, encantado, por tanto agarimo, por tanto xa entrada quedei alucinado. Estou feliz de estar aquí con vos hoxe, estou felicísimo. E ademais o recibimento que estou impactado. Totales de maravilla e Tamara é unha pasada. En vez de darme ganas de contar as cousas de xenética, darme ganas que la seguira cantando. Aproveitábamos seguro moito mellor o día. Eu que estou encantado. Eu toco a guitarra, ti cantas. E a verdade é que va a pasar. Non sei se terá futuro ca veterinaria, que parece que me gusta, pero que co can de cantar a capela así tamén é espectacular. E a verdade é que estou felicísimo de estar con vos, impresionado polo recibimento, non me merezo nada desto, teño que recoñecer que me desacouga un pouco tanto recoñecemento, pero estou felicísimo de estar con vos. E a verdade é que para mí é o día de regalo que teño da semana, porque sempre teño tanto traballo, estou sempre de aquí para lá, con moitísimos viaxes e moitas cousas, ter un día de regalo como ese non sabedes como me cargo as baterías para o que quero de mes para ter moitas máis forzas para traballar. E bueno, a ver que eu vos quería contar o que facemos. Tamén invitarvos para que extensivo para todo o profesorado, que se queredes verlo en directo, tamén se queredes organizar ir ali, será tamén un placer para que vexades como traballamos, porque é sempre máis bonito verlo que contar. Pero eu quero contar así un pouco tempo, que se son capaz. Que facemos? E de que vai a xenética, en que traballo? Tamén a presentación preciosa. Non cambio que xeron unha loubanda así tan ben feita. Bueno, pero empezo polo primeiro. Vou contarvos a xenética desde o primeiro de todo para que entendades ben. E logo contarvos as cousas que facemos. A ver se non me paso moito tempo, porque aquí teño moito programa. Canto tempo temos? 12 minutos. Está perfecto. Sobra. Mira, así vos conto tamén porque me acabei dedicando a este tipo de cousas que xa apuntaste vos a mí chamou a atención. Eu cando era rapaz, vou non contar despois cando falo da leitura, son de Santa Comba de Xalla, con Santa Comba de Banda, ali de Santiago camiño a Costa da Morte. Pero eu cando era pequeno non había institutos como estes en Santa Comba. Había unha escola que chegaba hasta o que chamábamos ingreso, que era os 10 anos, pero non, daquela tiña que examinarme por lite. Estudiaba na casa, e logo unha vez ao ano iba ao Instituto de Santiago a examinar. O que era daquela cuarto de bacharelato, que agora debe ser cuarto da ESO, máis ou menos, non? O terceiro da ESO. Tiñamos bioloxía e tiñamos xenética. Claro, a miña nai, que era quen máis ou menos me orientaba, e a mí, costounos moito entender aquilo da xenética. Pero cando entendín algo, dixen eu, Dios, isto sí que ten que é unha cousa impresionante. Isto é por a razón de por que dun guisante sale unha planta de chícharos enteira, cos chícharos e todo, e por que dunha bellota nace un carpacho. Ali está todo escrito. Empecé a entender, a verdade, que sempre me gustou desde aquela. Seguramente foi a dificultade de entenderlo que me fixo que me gustara. E a eso me dediquei sempre. Pero para que entendedes o que vou contar, vou empezar polo primeiro de todo. Sabedes que a Terra se formou máis ou menos fai 4.500 millóns de anos. Apareceu. Cando apareceu a Terra non había vida na Terra, nin había morte, nin había enfermedade, nin había problemas. Moi poquinho tempo despois de que a Terra se formara, nada máis que fai 4.000 millóns de anos, apareceu a vida na Terra. Non se sabe ben como. O máis probable é que aparecera no mar, ainda que hai moita xente que defende que veu de fora e que veu do espacio exterior. Pero aquí hai os ingredientes todos básicos para que teñamos vida, porque a vida, como sabedes, está en forma dunha molécula que é o ADN, que son os ácidos nucleicos.
Eu entender que é o libro da vida é moi facilísimo. Ainda que nos poñen nomes de todo, entenderlo é facilísimo, porque mirade, todo o libro da vida é un libro de instruccións que temos. É un libro tal cual, pero que ten nada máis que 4 letras, que son a, T, A, T, A, E, que son, sabedes, os máis maiores, que son adenina, timina, bobina e citosina. As palabras do libro son de 3 letras. E os capítulos do libro que din algo, que se formen os ollos, que se forme a bellota, que se formen as polas, que se formen as raíces dos árboles. Os capítulos do libro que din cousas chamanse seres. O libro da vida, o ADN, sempre din que é unha doble hélice, isto nunca me entendín eu, é máis ben como se foran 2 fíos pegados. 2 fíos que son complementarios. Sempre enfrente dunha A hai unha T, e sempre enfrente dunha T hai unha E. Iso quer dizer que se os fíos se separan, que é o que vedes aquí, e por aí hai as destes seres de unha cadea, pódense facer 2. E así empezou a vida. A cadea se duplicaba, se duplicaba, se duplicaba, e había vida, se dividía. Non había morte, ni había enfermedade, pero había vida. A morte empezou porque o libro da vida tuvo que programar a instrucción de morte. Fai xa 3.000 e pico millóns de anos apareceron organismos que en vez de ter unha sola célula ou unha sola cadea de ADN, tiñan moitas células, como nós, ou como as plantas, ou como os verdes, ou como todo. Entón, o libro da vida tuvo que programar a instrucción de morte celular, que as células e os organismos morreran. E por qué? Porque se non morreran non poderíamos vivir. Imaginadvos que as células non morreran. O vosso cerebro de rapaces de vosa edade xa pesaría 500 kilos. Os vosos intestinos medirían máis de 1000 kilómetros. Claro, non poderíamos vivir todos ali cos intestinos, non teña moito sentido. Por iso o libro programou moi cuidadosamente a instrucción de morte celular. Son varios capítulos de cada libro. Ven a decir, de repente, unha célula da pelo, unha célula do sangue, unha célula de calquer lado, expresas unha instrucción, fala unha instrucción, e di, célula, estás moi bella, tes que ir morrendo. Ou di, célula, tes moito tempo, tes que ir morrendo. Logo se activa outro capítulo do libro, fala outro capítulo do libro e di, célula, morre xa. E outro di, célula morre, e a célula patológica. Claro, isto é vital. Cando falla algunha desas instruccións de morte celular, unha ou varias chamamos de cancro. Isto é o cancro. O cancro non é nada máis que falla algunha destas instruccións de morte celular. E por iso a miña primeira mensaxe de hoxe é que entendades que a morte é consustancial da vida, que sin morte non poderíamos vivir, porque é unha cousa que está feita así. E o cancro tamén é parte de outro problema. Pero o libro da vida tuvo que programar outra instrucción, e foi que de pais a fillos non fóramos absolutamente idénticos, que de cando en vez de pais a fillos sempre recibimos parte da información do pai e da nai. Temos sempre un cromosoma, un libro da nai e outro libro do pai. Pero está todo programado para que cada varios millóns de letras de pais a fillos cambie unha. Chamamos de mutación. A mutación, por que é importante? Porque se fóramos todos iguais, exactamente iguais, clonados, viña un virus ou viña un cambio climático e morreran todos. Temos que sobrevivir nunha natureza cambiante. E a mutación, facernos diferentes, significa que algúns da especie poden sobrevivir. Se fóramos unha especie que non variamos, está condenada a morte. A mutación foi o motor da evolución, foi o que nos fai diferentes a todos nós. Pero tamén é a causa da enfermedade, porque é a causa de por que somos de unha forma de outra, porque temos o pelo loiro e outros o pelo oscuro, porque temos as formas que temos distintas, pero tamén moitas veces as mutacións non son boas, e así apareceu a enfermedade. Segunda mensaxe, a enfermedade tamén é consustancial a vida. É un precio que temos que pagar por ser distintos, porque é a única maneira de que podamos vivir como especie. Claro, se o libro da vida ten as claves da morte e a clave da enfermedade, que importante era ter. Que importante sería poder ler.
Pero o libro da vida do xenoma humano, que todo nos sabemos, é moi grande, ten 3.300 millóns de letras. É o doble que o edificio máis grande de aquí, polo menos, en páxinas do libro. E hasta que non se podía ler, hasta que este señor que vedes aquí, que se chama Friedrich Sander, descubriu como facer. Descubriu no ano 78, e no ano 80 deronlle o seu segundo premio Nobel de Química. A única persona que recibiu os premios Nobel de Química. É un señor que morreu ano pasado, extraordinario, encantador. E claro, el descubriu como ler as letras, porque non o sabíamos. Pero ao principio isto costaba moito traballo. Mirad, isto é o susto que contabas cando estaba en Suecia. Foi cando el se dera o premio Nobel e contounos no centro no que estaba a súa técnica. Todos quedamos entusiasmados. Empezamos a intentar reproducila. Isto que vedes aquí, cada barriña é unha letra. Isto que vedes a esquerda. Deben ser como 60 letras. A, T, C, T, C, T, T, A, S. Isto tardamos todo o instituto en facer un mes. Se todo o instituto tardou en facer 60 letras un mes, imaginadvos 3.300 millóns de letras. Parecía que farían falta moitísimas vidas para terlo. Pero houve avances moi importantes na física, na química, na biología, apareceu de informática, e empezou a ir todo máis deprisa. Eso unido un proxecto internacional do que seguro que moitos de vos estudiastes, que foi o proxecto Xenoma Humano, no que participaron miles de científicos de moitos países desenvolvidos do mundo, entre eles non España, para secuenciar o libro do xenoma humano. Tardaron 12 anos, do ano 1990 ao 2002, para ter o libro. Eso, claro, foi unha revolución impresionante en todos os ámbitos da medicina. Pero imaginadevos o avance tan grande da ciencia, que isto que tardaron, que foi no ano 2002, que Antonte, xa a maior parte de vos tiñades nacido, cando rematamos o libro, neste momento podemos facer un laboratorio como noso, o que se tardou 12 anos e costou miles de millóns de euros, podemos facelo por 500 euros e facemos 5 ou 6 ao día, con unha nova revolución que se chama secuenciación de nova xeración. Isto, claro, é unha revolución ainda moito máis grande na medicina. E que nos permitiu? Mirade, vou falar máis da parte forense, que sei que é máis atractiva, pero non me podo deixar, a maior parte do meu grupo non traballa na parte forense. Temos un grupo forense que é moi bo, onde traballan unhas 20 personas. Temos unha parte clínica que o Instituto Forense é un instituto, chamase Instituto de Ciencias Forenses, é un convenio entre a Universidade de Santiago e a Xunta de Galicia. E xa vos contaré que facemos. Na parte clínica traballamos no Sergas, no Servicio Galego de Saúde, e temos un laboratorio que se chama Fundación Xenómica, que é do Sergas, para todos os hospitais da rede dos Sergas. E temos moitísimo traballo, porque temos máis de 30.000 pacientes ao ano. Que facemos? Pois de todo, porque os defectos do libro, desde os máis grandes e máis pequenos, poden orixinar problemas. Os problemas poden ser, por exemplo, que falta un cromosoma ou só un cromosoma. Sabedes, por exemplo, que o Down, estes son os cromosomas, que o Down, estes son os cromosomas, vedes, o 1, 2, 3, 4, 5. Este é o 21. O síndrome de Down é ter 3 cromosomas aquí onde normalmente temos 2. Outras veces os defectos do libro son máis pequenos. Non é tanto como ter un libro de máis ou un libro de menos. Moitas veces faltan unhas poucas páxinas ao libro. Como lle pasa a este rapaz de aquí, que se chama síndrome de Williams, que lle falta un anaquino de cromosoma 7. Cromosoma 7 é o doble en páxinas do libro que este aula, e falta un anaquino así. Pero ali hai varias instruccións, que fai que este rapaz, ao faltar desas instruccións, teñan unhas características distintas que os que estamos, que moitos de nós. Teñen, por exemplo, pintan tan mal como a mí, pero teñen, por exemplo, a musicalidade de maravilla conservada. De feito, o primeiro violinista, casi non pode falar, teñen unha discapacidade intelectual importante, pero poden tocar como sonsos, porque teñen o sentido da musicalidade perfectamente conservado. De feito, o primeiro violinista da Escola de Orquesta de Cámara de Estocolmo é un Mills. Non pode falar, casi, pero
pero pode tocar. Escoitan finísimo, teñen hiperacusia. Molestante calqueira barullo. Teñen tamén problemas, mirad, isto que vedes aquí son os seres que lle faltan, as instruccións que lle faltan. Moitos seres sempre non sabemos para que vale, pero este que vedes aquí, non vedes un novello que pon ELL, é como chamamos os seres, eso é elastina, eso forma, sabedes a horta, que é o vaso grande, a arteria grande que sale do corazón, é a instrucción que fai a horta, e por eso estes rapaces teñen problemas ca horta, e cooperanos. Despois, mirade que curioso, non sabemos ainda que sentéis, pero teñen hipersociabilidade. Para eles o máis importante do mundo é ser amigo vos. Eu ali, un fillo dunha compañeira, ten mulleres, e sempre me ven, e sempre me agarra así o pantalón e falan así. E di, señora, que día tan bonito, verdad? Vete que só, é a frase que sabe, o silbis, e vai todo contentísimo. Aos 5 minutos hasta outra vez. Que día tan bonito, verdad? E así pode estar todo o día. O sea, facerlos felices é moi fácil. E teñen tan importante a sociabilidade que se poñedes unha foto de todos vos e unha foto logo de un, eu son moi malo acordándome das caras, pero eles inmediatamente din este, e xa se lle recorda para toda a vida. Pero se moitos de vos estades con sorriso posto e outros cas mans así, e outros con un coitelo, con cara de manos, e lle preguntas, que opinas desta xente? Din sempre, son todos moi bons, podo facerme amigo deles porque non entenden o significado de mal. O sea que hai aquí un sen que nos sobra, non sei calé. Ás veces os defectos poden ser máis pequeninos ainda, que fan unha páxina ou sobre unha páxina. Isto é a causa máis importante do autismo e a discapacidade intelectual. Ter unha páxina de máis ou unha páxina de menos no libro. Moitos autismos e moitas discapacidades intelectuales podemos diagnosticalas, pero casi todo, hai máis de 4.000 enfermedades que o que lle pasa normalmente é que cambia unha letra, nada máis que unha letra. Cambia a letra e xa cambia o significado da palabra. Imaginados unha frase de 3 letras, que diga que se forme a horta ou que se forme ollo, pero que diga, con ese sol hai máis luz. E que cambie que diga, con esa sal hai máis luz. Iso é outra cousa. Esa é un fallo. Eso non pode funcionar ben. E moitas veces, para unha mesma cousa, poden fallar moitas letras, moitos capítulos do libro. Por exemplo, non sei como se chamaban estes futbolistas, se chamaba Puertas ou Jarque, estes que morreron de morte súbita, que morre tamén moita xente nova. Eso casi sempre é un problema xenético, pero pode fallar calqueira destas instruccións. É importante saberlo, porque se o sabes, e hoxe en día podemos saberlo. Se o sabes, mira, teño unha foto, a pena que non o teño aquí, pero teño un caso que diagnosticamos, que é moi interesante, moi bonito. Bueno, moi bonito. Temos o rapaz que está, se ve un partido de fútbol, hai un rapaz que está xogando fútbol. Este rapaz, como sabíamos que tiña este problema, este xenexo que se chama MHC, este de aquí, tiña implantado un desfibrilador, porque o tiñamos diagnosticado. E o rapaz está xogando fútbol e de repente cae fulminado, morto. Dalle unha fibrilación e morto. Pero cando lle para o corazón, o desfibrilador dalle unha descarga e ves que foi así, e de repente se levanta e quere seguir xogando, que xa o collen e diga, ti non, o sea, que así se poden salvar vidas. E o que facemos tamén moitísimo é cancro, como vos digo. Casi 230.000 pacientes que temos o ano, 10.000 son diagnósticos de cancro. O cancro non son nada máis que problemas xenéticos en xenes de morte celular. Pero según o xen que este afectado e o xen que este alterado é un tipo de cancro ou outro, un pronóstico ou outro, ou un tratamento e outro, porque moitos en días é todo medicina personalizada. Antes de dar moitos fármacos, sobre todo contra o cancro, temos que facer un análisis genético para saber se ese fármaco lle vai ben a persona concreta. Isto xa está sendo, sabedes, unha revolución grandísima. Pero vou contar, además os estamos nos medios todo o día, por eso vou tamén contar un poquinho dese caso, contar un poquinho máis a parte forense. Mirade, cando se fixo o proxecto xenoma humano, a xente chamou moita atención, a mí non, pero a xente sí,
que éramos máis do 99,5% idénticos no libro. O sea, se collemos a calquera de nós, o libro é prácticamente igual. Temos algunhas diferencias, pero un 99,5% idéntico. Pero isto é normal, porque todos temos corazón, todos temos pelo, todos temos ollos, todos temos orellas, o sea que moitas das institucións teñen que ser iguais. Esta é outra propiedade do ser humano, aparte de que somos moi parecidos, que é a capacidade que temos para meternos en follóns. Por isto se inventou a xustiza, e como consecuencia da xustiza inventouse a medicina forense. E hai unha especialidade da medicina forense na que eu traballei toda a miña vida, que é a xenética forense, que é o ADN aplicado a resolver casos forenses. Xa sabedes que no ADN está a clave das nosas diferencias, e que se hereda de pais a fillos. Logo, isto pode ter utilidade para a xustiza. Que nos piden os xuíces a nós? Que investiguemos. Pídenos moito probas de paternidade. Eu, cando empecé, non se podía facer. Estaba prohibido. Eran os fillos dun matrimonio, considerábanse legítimos, e os fillos que nacían fora do matrimonio eran ilegítimos, e os fillos non tiñan ningún dereito a reclamar nada. Afortunadamente, esta nosa Constitución xa di que os fillos teñen que ter os mesmos dereitos e que se podían facer probas de paternidade. E claro, facemos moitas probas de paternidade, de pais que non queren reconocer a un fillo, que reclaman, un nai que reclama, un pai que tamén non se cree que algún dos seus fillos é fillo dele. O récord témolo nun que non creía que os 11 fillos dele eran fillo dele. Era o pai dos 11. Este traballo non nos dá moito traballo, porque estes son mostras, sabe, algunhas veces que temos que facer paternidades cando un señor xa morreu, e cando lle aparecen fillos moitas veces, para reclamar a parte de herencia. Normalmente as provas de paternidade son fáciles de facer, porque o ADN está moi ben. Colles ADN da boca ou do sangue, pero da boca, normalmente da saliva. Non dá moito traballo. Ainda que temos 35.000 ou 40.000 casos en España por ano. Traballo é o traballo de criminalística. O análisis do que contábades, de manchas de sangue, de esperma, de pelo, de mostras de contacto, isto dá moito traballo, porque un caso criminal ten moitas mostras e non sempre están ben. O ADN moitas veces hai moi pouco, está degradado, as mostras son difíciles. Se se comete un asesinato, caramba, porque viría a policía, collería os vasos, digo vos eu que daqui saca 100 pelos. E non miro moito porque teño deformidade profesional e xa os beso. Collería 100, todos os rotuladillos que hai que analizar un a un, e máis 20 cousas. Isto dá moito traballo. Outro traballo que facemos tamén é de identificación. Cando un cadáver non se identifica con outros medios, porque está un pouco deteriorado, hai que facer unha identificación por ADN. Isto non nos dá moito traballo habitualmente porque hai poucos casos, pero de vez en cando hai un accidente aéreo ou unha guerra que temos que botar unha man, ou unha catástrofe natural, e sempre botamos unha man, sobre todo a través da Cruz Roja Internacional, que estou nun comité. Moitas veces nos toca facer moito traballo. Por exemplo, neste momento ainda estamos analizando os desaparecidos da guerra de Kosovo, que foi unha guerra que vos non vos acordades dela, pero que os máis maiores sí, foi fai 10 anos, pero ainda se están facendo as identificacións agora. E logo o último traballo son bases de datos de delincuentes. Cando unha persona comete un delito, vai unha base de datos. Para que? Imaginaremos unha violación. O violador se lle quita unha mostra de ADN e vai a base de datos. Para que? Por si cando sale da cárcel comete outra violación, xa se sabe quen é. E xa o colles, xa non vai a cometer unha terceira. Bueno, cando eu empecé, ainda non se sabía nada do ADN, porque xa me descubriron que son moi vello. Ainda non estaba descubrido como secuenciar o ADN. Eu pasaba moitos traballos. Chegábamos, por exemplo, xa vos digo, pelos, por exemplo. Facíamos grupos sanguíneos. Vos acordades do ABC ou do RH? Pero claro, aparte que non me informaban moito. O tema era que cando para facelos tiñas que ter unha mancha de sangre do tamaño da palma da man e que estuvera fresca. Iso casi nunca se dá. Normalmente son cousas moito máis pequeninas, un chicle, unha colilla, cousas así.
e a mí non se podía facer nada. A mí queimaban moitos pelos, porque os pelos xa non se lle podía facer nada. Eu miraba os por microscopio electrónico, e podía distinguir se aquelo era un pelo ou era unha fibra vegetal. Pero claro, incluso podía decidir se era de que animal era. Pero claro, cando chegaba ao suizo, preguntábanlle ao suizo, decía eu, isto que apareceu en riba da víctima é un pelo. Claro, miraban dicindo, este está quedando conmigo. Eu ponía a cara de sabio e decía, un pelo humano. Porque podía distinguir se era humano, se era de can, se era de gato. Pero decía, pero é deste. Eu decía, ai, a ciencia, isto non o sabe. E dixo unha vez, e non o vais a ver nunca. Nunca máis volvín a ser tan categórico na miña vida, porque apareceu toda a revolución da secuencia do ADN. Este señor que vedes aquí, que ainda non lle deron o nome, pero que espero que lle dé, que se chama Alex Jeffreys, era o xefe dun grupo da Universidade Británica del Este, que estudiaba páxinas do libro do xenoma que non teñen unha función directa para que servían. Chámase ADN no codificante, e os libros chamanlle mal ADN lixo ou ADN unha cousa así. Este ADN é moi variable. Ele cambia moito, cambia moito as letras. Ele cando investigou, dixo, mira, isto ainda non sei para que sirve, pero simplemente nunha página do libro podía distinguirnos a todos nós. E dixo, isto en forense ten que ser unha pasada. Ainda por riba, outro investigador que sí que se chama, sí que levou o premio Nobel, que non me cae tan simpático, que se chama Karen Muniz, descubriu como fotocopiar miles de millóns de veces as páxinas do libro. Non podes fotocopiar todo o xenoma, pero sí páxinas do libro. E claro, eso permitiu que ti podías escoller dunha mostra de nada, fotocopiar a páxina do libro onde somos todos distintos miles de millóns de veces, analizar, e xa podía resolver todos estes casos. E claro, xa a mediados da década dos 90, eu non o creía, pero éramos capaces de ter un perfil de ADN que identificaba un individuo analizando 10 ou 15 destas páxinas a partir dunha mancha de sangue del tamaño da cabeza dun alfiler. Podíamos resolver facilmente problemas de paternidade como este que vedes aquí. Non podría decir que isto é como a vida real, era de outro día chámame, eu normalmente agora estou na parte e chámame do instituto, a Vicky, que é unha discípula miña que teño ali dicindo aquelo, dime, Ángel, vente, que temos aquí un señor que está agarrando todo o tempo, que di que estamos conchavados ca muller, porque lle daba que ler o pai. El lle parecía que non. Dixen, bobo. Entonces fun ali, ele decía que él berraba que decía que o análisis estaba trucado, en a Vicky estaba dicindo que iba a chamar a policía porque que non podía ser. Eu collino e dixe, mire, somos o instituto de máis prestixio do mundo, non nos vamos a fiar por isto, porque ademais non vamos a facer este todo legalísimo e ademais é imposible cometer un erro, porque as mostras que te colleron vai a xente que non sabe que está facendo de dous grupos distintos e ao final o resultado ten todo de concordar e concorda sempre. Ninguén sabe o que está facendo. O control de calidade tan impresionante que o erro é imposible. E cando competimos ao final de que era o pai, é que se parecía tanto farmacéutico de abaixo. É como que me recordei do chiste. E sabedes por qué? Porque tenía un dedo revirado. Entón eu como tamén os teño revirados, o tipo era medio paranoico, empecé a ser agocharlos, decir, este gente se lenta a impresión que non eu, entón como se me te ponga de debajo. Bueno, o traballo forense é moi diferente do traballo clínico. O traballo clínico partimos de moito ADN e podemos utilizar robots. O traballo forense é un traballo moi minucioso, moi manual, que o que lle guste nas cociñas ou laboratorio velle moi ben. O que é máis importante é evitar a contaminación cruzada. A vos invito a saber o laboratorio clínico, pero o laboratorio forense é igual en aparatos, pero non se pode visitar, porque hai que, todo o mundo que entra ten que estar fichado por control de calidade. Tense que quitar ADN, facerse o ADN, porque ti, sin querer, os aman aquí, no laboratorio, esa quedas, igual eres o violador de gente. Entonces, máis vale a pena non entrar